exemplo, o pan se o comes de forma equilibrada, Está demostrado que non engorda. dicen que o miolo engorda máis que a covia, pero é unha trola. Sí, teñen as mesmas vitaminas e minerais. É o mesmo valor proteico. Hai estudos que din que 70 gramos ao día de pan son máis saudables. Sí, sei que teñen un efecto protector na nosa saúde cardiovascular.